Tras algunha que outra espera e algunha que outra prórroga, hoxe quedou asinado o novo contrato de abastecemento da auga na cidade. Concello e a empresa Viacua amosaron nesta xornada a súa satisfacción tras esta rúbrica. Por lo tanto, estamos moi contentos deste contrato e que vai a significar un incremento sustancial da calidade do servicio, da cantidade tamén do servicio e bueno, eu quero tamén dunha maneira pública, non, tamén agradecer o esforzo que a empresa fixo para estudar en profundidade o contrato, para facer unha oferta económica que era das mellores que se presentou ao concurso e, por lo tanto, pues, eso, miel sobre hojuelas, non? Estamos todos encantados. Dende a empresa Viacua dixeron que Pontevedra se converterá con este contrato no escaparate para mostrar a outros municipios un novo modelo de xestión sustentable da auga. E para nós estar aquí en Pontevedra, que recentemente foi incluso calificada de paraíso, eu coincido perfectamente neso, e queremos formar parte dese deseño de cidade e non só queremos estar en Pontevedra dando un bo servicio, senón que todas estas melloras e solucións tecnolóxicas que o alcalde ha nomeado, pero que podo decirlle que son máis de 500, creo, se miro, entre pequenas e grandes, de novas iniciativas que vamos a implementar en Pontevedra, tamén queremos que sexa o noso escaparate de modelo de xestión deste século XXI de cara aos novos concellos. Raimundo González dixo nesta xornada que nos vindeiros días haberá un encontro entre os técnicos municipais e os da propia empresa para fixar prioridades e ir marcando no calendario as obras comprometidas no marco deste contrato. Un novo contrato que eliminará o consumo mínimo de auga e a partir de agora facturarase pola auga consumida por cada usuario, o que na maioría dos casos, dixeron nesta xornada tamén, suporá unha rebaixa na factura que os cidadáns reciben cada 2 meses.